Eu teño 8 anos e chamo Mantón. E gustame ler libros a montóns. Ter un libro novo é unha aventura e así coñecemos outras culturas. Un libro está sempre conmigo e así pode ser o meu amigo. Un libro está sempre conmigo e así pode ser o meu amigo. Hai que ter un libro a carón da cama para poder ler toda semana. En as bibliotecas poden nos prestar os fermosos libros que nos fan soñar. Un libro está sempre conmigo e así pode ser o meu amigo. Un libro está sempre conmigo e así pode ser o meu amigo. Eu leo e así estou ledo. Eu leo de todo e mesmo de medo. Libros de aventuras e outros de acción. Até de misterio teño no caixón. Un libro está sempre conmigo e así pode ser o meu amigo. Un libro está sempre conmigo e así pode ser o meu amigo. Sempre conmigo e así pode ser o meu amigo.